Xavier do Campo. Bon día. Xa o contei moitas veces, e moitos xa non tedes oído. Aló polos últimos anos 50, non sei, por un peso que me día meu pai, merquei na librería Celta de Lugo Terra Chama, a meu marido. E lembro, vexo a miña propia imaxe, sentado no banco detrás da cociña, lendo para toda a miña familia aquelo de miña terra chá, poboada de ventos e campanas. Todo o dominio pasa para allí, para non estar tanto silencio. Naquele momento dei-me de conta de que a miña lingua tamén se escribía algo máis que o gaiteiro de Lugo que se deu toda a vida na casa. Supoño que naquele momento xa pensei que algún día estaría con vos en Prolingua. Pouco tempo despois, no ano 59, cheguei a vivir a Coruña e vin por primeira vez o mar e lin tamén un titular no xornal La Voz de Galicia que decía: murió Ramón Cabanillas, el poeta de la raza. En aquel momento tamén me dei de conta de que aquel titular non estivese en galego era unha blasfemia. Estou en Prolingua porque quero estar cos vos, coa xente miña, ou se fago un xogo fonético porque quero estar con vos, coa xente miña. Estou en Prolingua porque estou totalmente seguro que temos razón e ademais nós non mentimos. Funciona así. Eu estou en Prolingua por meus fillos. Para non estender moita cousa, eu vou dar só dúas razóns que para min justifican a miña pertenza a esta asociación. Como ensinante, a min gustaríame dicir que estou en Prolingua para que chegue o día en que cando o meu alumnado me diga que se non saben falar galego non é culpa súa, eu non lles teño que dar a razón. Estou tamén en Prolingua porque me permite estar aquí con todos vos, compartindo mesa con persoas de ideoloxías políticas moi diversas, sabendo que nos une algo que paira por riba de calquera outra razón. A causa que o mundo nos idioma, o galego. Martín Paulo. Xa escoitastes todos o manifesto, creo que sobran as razóns para formar parte de Prolingua. Eu que sí me gustaría compartir con vosco unha listaxe que preparei cos oficios dos asinantes desta plataforma, na que, por suposto, hai escritores, hai mestres, hai moitos mestres, moitos docentes, moitos ensinantes. Temos unha boa representación nesta mesa, nestes colectivos dos que citei. Hai, por suposto, representantes de todas as forzas políticas, que teñen representación parlamentaria e algunhas que non a teñen, mas tamén hai actores e actrices, hai administrativos, hai antropólogos, aparilladoras, arqueólogos, arquitectas, auxiliares de voo, abogadas, bibliotecarias, hai un camareiro, hai unha carteira, hai cineastas, hai cartógrafos, hai ciruxiáns, hai dependentas, diseñadores gráficos, documentalistas, economistas, editoras, empregados de banca, enxeñeiros, hai escultores, hai estanqueiros, hai estibadores portuarios, hai un fareiro, que nunca dirá demais ter un fareiro para que nos guíe polo bo camiño, farmacéuticas, ferroviarios, filólogas, funcionarios, graduados sociais, historiadores, hosteleiros, industriais, informáticos,
intérpretes, investigadores, labradoras e labregos, libreiros, lingüistas, médicos, osteópatas, pandereteiras, patróns de pesca, pasteleiros, patronistas, pedagogos, xornalistas, mesmo unha xornalista da BBC, traballadores da Radio Galega, técnicos de normalización lingüística, técnicos de son, técnicos textiles, tesoureiros, topógrafos, en fin, veterinarios, gestores culturais, hai de todo. E esta creo que é unha razón xa de máis para formar parte de Prolingua. É unha plataforma aberta, plural, na que collen todos e todas os que estamos a prol da defensa da lingua galega. Creo que con iso é a boa. Ben, eu teño que ser moi breve e, ademais, que o que sí quero dicir é que eu, cando digo prolingua, eu chamo a lingua proletaria do meu povo. E lembro un bo anaco, por non dicir todo, da miña vida, a vida inteira, ao mellor. Unha vida polas aldeas de moitos sitios, na provincia da Coruña. Aldeas de San Sadurniño, a Carral, saindo de Carballo, pasando pola Coruña. Toda esa foi unha vida vivida no medio desa lingua. E era unha lingua, por eso lle dixen, e repito aquí aquelas boas palabras da lingua proletaria do meu povo, esa era a lingua que eu coñecía, e digo-vos ademais, para todos, que a nosa lingua é nosa e que debemos defendela como se fose, que o é a nosa vida. E, polo tanto, teño que dicirlle, aquí a Prolingua teño que dicir, adiante, con ese nome que tamén lembra outros tempos e traballos a pro da lingua e de moito máis para esta Galicia nosa. E era en pro desa lingua proletaria do noso povo. E era, e é, e será, se todos queremos así, que sea pro lingua para sempre. Gracias. Bo día. Decíame Xavier Domingo do Campo se podía comentar por que eu estaba en Prolingua. Sencillo e ao mesmo tempo complicado. Compromiso absoluto coa nosa lingua, coa nosa cultura, denuncia da existencia de grupos de presión con teses sostenas antigalegas como Galicia bilingüe, que hai que frenalos, actitudes como a do alcalde da Coruña co topónimo e quen o apoie, sexa quen sexa. E denuncia tamén das pseudoélites que sempre chamo das cidades obsesionadas co galego, con que os seus fillos non poden aprender o castelán, complexos de inferioridade que non me entendo. Eu mesmo, sendo cativo, pois, daba unhas clases de galego en castelán, unha cousa increíble, non? Por iso sou unha persona regalizada, é dicir, falei castelán moito tempo, sigo falando tamén castelán, pero estou comprometido co idioma galego e agora sempre intento falar galego, falar de tener os fillos moi cativos, falar dese galego tamén, para que se vaya metendo na cultura e o compromiso con o noso país. Decíame xente do meu entorno, non familiar, senón un entorno vital, digamos, que facía un Prolingua con un facto de roxos peligrosos, non? Roxos habrá, peligrosos xa non teño tan claro, pero en todo caso, tanto eles como os demais teñen o meu modesto apoio e aquí me terán sempre para defender a nosa cultura. Moitas gracias.